Eu creo que temos que asumir que é moi difícil. E xa dixemos tamén que íbamos a ter que movilizarnos, a pelexar, a dar moito batalla se queríamos impedir que a través destas reformas impuxeran unhas condicións laborais e afondaran neste modelo de capitalismo laboral neoliberal cada vez máis duro e máis injusto para a clase trabalhadora. Fixemos isto, pero tamén fixemos outra cosa. Que a CIGA iba a estar ao frente da contestación social. Que nós non íbamos a agachar a cabeza. E a convocatoria da folga xeral do día 27, aínda que teñamos que facer nós solos, compañeras e compañeros, temos que facer por coherencia e por dignidade. Nós non podemos permitir que se leve a cabo esta reforma sin contestación social. A CIGA sempre estivo colaborar en volver a las condiciones laborales de país.
Se deu aquí, non se deu en ningún outro sitio. A clase traballadora galega, lle plantou cara a franquista, a dictadura, como lle plantou ninguén. E te encontro outra cousa. Aquí, as respostas de cada unha das folgas xerais, porque dixemos máis folgas xerais vos que ningún outra nación, ni en todo o Estado, porque non sabemos as cuantas folgas xerais máis que o resto do Estado, pero eso ten que ver con o noso carácter, con a nosa dignidade. O que creemos? Porque aquí hai unha organización diferente que non hai en outros sitios. Pero ten que ver con nós. Con a esperanza que temos, con ese ánimo de sublevación que temos. Entón, é verdad que hai que ser difícil. Pero vamos a plantar cara. E vamos a estar aquí reforzados. E a xente nos podrá ver e terá que ver con algo distinto. Entón, eso temos que ter claro. É difícil para nós, pero nós somos.